Foi necesaria a celebración de 2 plenos extraordinarios para sacar adiante as propostas de investimentos con cargo remanente de tesourería. No primeiro deles, o BNG abstívose ao non incluir a proposta do Goberno ningunha partida para a Ribeiriña, tal e como demandaban os nacionalistas. Fíxose, por tanto, necesario que se levaran a cabo un segundo pleno extraordinario e urxente, e aquí, grazas precisamente a decisión do BNG de loitar, de pelexar, de exixir unha vez máis, en resumo, de facer caso e escoitar as demandas dos veciños e das veciñas da Ribeiriña, conseguimos que en este pleno extraordinario e urxente a Ribeiriña este presente, digamos, cun orzamento de algo máis de 100.000 euros que constituirá a primeira fase de reparación, de reforma integral da Rúa 2 da Ribeiriña en un proxecto aínda moito máis amplo. Ademais de incorporar unha partida de máis de 100.000 euros para a reforma desta rúa, cometerás unha actuación para a mellora da accesibilidade e eficiencia enerxética na Casa do Concello e a reforma das fachadas da Torre de Bermúdez. A traballar nunha reforma do Concello que implicaría corrixir os defectos que ten agora en sentido enerxético e máis de accesibilidade, algo de accesibilidade máis a construcción de 3 cubículos, e despois están traballos necesarios de reparación das fachadas da Torre de Bermúdez e a adquisición de un camión con grúa para o servizo de protección civil. O proxecto máis destacado con cargo remanente será a reforma do Polideportivo de Venecia, que xa fora aprobada no mes de outubro.